Eu penso que todas as cancións hai nas que sentir, non? Cantando. Pero cando é para a túa terra, e sobre todo para a familia, sobre todo para escribina en feito de como eu son emigrante, non? Senón, pois, estaría contando as cousas bonitas todas que ten a parroquia de Castriz Boaña, non? Pero baseime simplemente no feito de que eu son emigrante a morriña e pena que sinte un cando estás fora da túa terra, non?